Os estudantes de ensino medio universitario baleiraron as aulas, secundando a folga convocada polo sindicato estudantil Erguer. Na comarca, a repercusión da folga foi elevada. Ducias de alumnos de ensino medio manifestáronse en Ribeira pedindo a derogación da LOMCE e por un ensino público de calidade. Piden a derogación da LOMCE unha educación pública accesible para todos. Protestar contra as novas leis de educación porque non nos parecen ben. O tema de ir á universidade porque se non tes cartos pois xa non podes ir. E iso non nos parece ben. Estamos facendo esta folga co fin de derrogar a LOMCE e todos estes ataques permanentes contra a nosa educación. Consideramos que temos o claro dereito de manifestarnos en contra do que é un ataque directo á nosa persona. O diálogo que do que falaba o goberno e os cambios que ia facer, ao final isto quedouse aí ou tendes algunha perspectiva de que se leven a cabo? Bueno, nós agora estamos mirando cara ao futuro a ver que pasa, pero temos que recordar que non hai que deixar de facer presión, posto que a LOMCE non está derrogada, simplemente houve uns matices que se cambiaron nas reválidas, o cal está por ver, dado que a legislación é autonómica. Cando temos a certeza de que toda a LOMCE vai a ser derrogada, entón é cando pararemos de manifestarnos. Por exemplo, 3+2. Antes eran 5 anos de grao, agora mesmo son 4 anos máis un de máster que son moitos cartos. E actualmente o que queren é impoñer o 3+2, que é totalmente... non é asequible para as familias obreiras, non é asequible para os fillos de traballadores. 2 anos de máster, a matrícula é unha barbaridade, sen máis. Temos que seguir loitando para que a educación este ao acceso de todos. Os estudantes convocados polo sindicato Erguer baleiraron as aulas na maior parte dos institutos de Galicia. Na Barbanza, o seguimento da folga foi dun 90% nos institutos, non así nos centros de formación profesional, onde o seguimento da folga foi menor. Así, no IES número 1 de Ribeiro, o seguimento da folga foi do 96%, mentre no veciño centro integrado de formación profesional Coroso foi tan só entre un 35% e un 40%. Pois foi un seguimento masivo, a verdade que sí, ainda que en primeiro e segundo da ESO, como sabedes, non teñen dereito a folga, pero sí, se os pais o permiten. E o seguimento foi, pois mira, en total do centro, en total un 96%, e non asistiron a clases. A manifestación foi bastante menos numerosa, pero bueno, sí, os números son moi, moi altos. Pois no noso centro non houve moito seguimento, a verdade. Os datos que manexamos en dirección son de que entre o 35% e o 40% do alumnado sigueu esta folga. Houve así un pouco de reparto, porque houve o mesmo seguimento tanto en FP básica como nos ciclos medios e nos superiores. Tal vez un poquinho máis participaron na folga os rapaces de FP básica. Pero bueno, esta folga foi moito menos seguida que a anterior. Houve unha, creo que en decembro ou en xaneiro, e sí que houve un seguimento máis masivo. Eu xa notaba a mañá no aparcamento. Pero esta vez sí que menos grupos se enteraron, ao mellor fixose menos convocatoria, menos publicidade. Sei que en outros centros educativos hai máis afluencia, pero aquí no noso centro, de feito, hasta onte, non se empezaron a movilizar, non se empezaron a organizar. Menos secundada foi a manifestación a que asistiron arredor de medio cento de persoas. Os manifestantes saíron ás 12 dende o IES número 1 e logo de percorrer a pé a Avenida da Coruña e a Rúa de Galicia remataron ante a Casa Consistorial de Ribeira onde deron lectura a un manifesto. Para exixirnos a derogación da LOMCE e non a aplicación do 3+2. Tras aprobar a LOMCE de xeito unilateral, o Partido Popular vese forzado pola oposición frontal da comunidade educativa a mudar o discurso e a falarnos dun pacto educativo. Conseguimos moitos avances como mobilización. Temos que seguir loitando para conseguir que o noso modelo educativo non sexa un pacto cociñado entre forzas políticas españolas. Dende Galiza Nova aplauden o seguimento da folga que se cifra no 90% en Galicia e nos 7 institutos da Barbanza, pero lamentan que os estudantes non saian á rúa, onde a súa presenza sería máis visible que a ausencia nas aulas. Sí, eso é o duro desta causa, intentar mobilizar a toda esa xente, facerlles ver que realmente o importante é sair á rúa, non só baleirar as aulas, e que toda a poboación vexa que o estudantado está realmente en contra destas medidas tan lesivas por ensino público que nos están intentando impoñer desde Madrid. Empezando pola reducción das horas de galego, tanto como lingua vehicular,
o cal é un forte agravio á nosa cultura, como por a instauración da religión como unha materia obrigatoria, quitándolle ese carácter laico que debe ter a educación pública, pasando tamén por un descenso do financiamento aos centros públicos, e todo isto que leva a un descenso da calidade do ensino que reciben os estudantes galegos. As mobilizacións continuarán até que se logre a derogación da LOMCE.